Todos os peregrinos que se alosen neste albergue pontevedrés deberán seguir a partir de hoxe un estrito protocolo de seguridade. Ao chegar, todos os visitantes pasarán por este filtro. Aquí serán identificados, daráselles unha bolsa para que garden as súas pertenzas e, a continuación, un traballador do albergue tomaralles a temperatura. No caso de presentar algún síntoma, avisarase a Xunta de Galicia. O hospitaleiro poda darse conta que é unha persona que non ben axeitada, pois para. Entón, quedas aí, dáselle unha bolsiña para que se sente no banco que está aí na entrada e automáticamente chamamos ao teléfono da Xunta que está para chamar que veñan a mirar que temos un posible caso de coronavirus. Se o peregrino non presenta ningún síntoma, este poderá acceder ao interior do albergue e registrarse. O peregrino ten que ter a mascarilla, se non a trae facilitámolle aquí, pero que é obrigatorio que teña a máscara dentro do albergue, vai facer o check-in, danos os datos, entonces cubrimos nós, non hai ningún contacto, nin bolígrafo nin nada, nós cubrimos, paga, damoslle o talón e damoslle a sábana para que vaya a dormir a súa cama. Nos dormitorios, o albergue tivo que reducir o aforo a 1/3, pasando de 72 camas a 22. Ademais, os peregrinos solamente poderán dormir nas de abaixo e usarán as superiores para deixar as súas pertenzas. Non pode haber nada no chan pola tarde porque nós facemos dúas limpiezas agora, unha a mañan e outra ás 6 da tarde. Entón, para poder pasar, non pode haber nada no chan, nin tampouco pode haber nada nos dormitorios. Teñen que sair, faise a limpieza, ábrense as ventanas, ábrese todo, para que ventile e volven a entrar. En canto ás zonas comuns, cada peregrino deberá desinfectar os elementos que use. Cada vez que un peregrino utiliza o comedor, unha silla ou unha mesa, ten un spray, pide un papel na recepción, limpia, tanto ao chegar como ao marchar. Por que se fai iso? Porque a mellor que se marcha non se acorda de limpiar e o que ven, pola conta que lle ten, limpia. Nas duchas, o mesmo. Nas duchas, pasa que non fai falta limpiar, simplemente co spray dáselle as paredes, e nos inodoros tamén pásase o spray e pásase o papeliño e tirase na papelera. Con todas estas medidas implantadas, este albergue quere converterse nun lugar seguro para todos os peregrinos. Sen embargo, as expectativas para os vindeiros meses non son moi positivas. Non esperamos moita xente, a verdade é que non esperamos moita xente. Vai depender moito de como vai evolucionando a cousa, porque, por exemplo, fai un mes en Portugal, pois viñan todos, e agora xa estamos complicados en Portugal tamén. Entonces, vamos a ver que vai pasando. No albergue haberá dispensadores de sel hidroalcohólico e será obrigatorio o uso da máscara.